penso que esta declaración vai traer problemas, porque agora estamos en no centro neurálxico da cidade, non? Isto é como, a Coruña é unha cidade con moita clase, non? No sentido máis clásico da palabra. Todos sabemos como é a Coruña, non? As súas particularidades, unha cidade moi bonita, moi agradable, pero bueno, tamén unha cidade que eu penso que con unhas estruturas sociais moi atrincheradas no que eu considero o século XVIII. Penso que podese notar moi ben o carácter da xente, non? Non digo isto como algo negativo, máis ben descriptivo, é o que eu experienzo na cidade. Edu Fernández, unha marca, unha persoaxe, son performer, son artista, locuras así divertidas, poesía, sabes? Cando xa tiña 16 anos, eu xa estaba lendo a Schopenhauer ou Nietzsche. Cando lees este tipo de cousas, vas desenvolvendo un mundo interior tremendo que pode albergar verdadeiras maravillas e tamén auténticos pesadelos, sabes? Cuando era un adolescente, estas calles estaban llenas de drogodependientes, sin techo, locales de alterne, inmigrantes y toda clase de desposeídos. Gústame moito a rúa a que paralela a San Andrés. Esa rúa, pues, eu penso que ilustra moi ben a unha identidade xeracional que a nosa, sabes, os dos nacidos nos 80 ou así. Siempre me gustó pasear por aquí para reencontrarme con toda su mundanidad, igual que una película del realismo italiano. Eu considero que é unha cidade moi, moi liberal, sabes? É unha cidade que te permite ter moitos rexistros persoais, non impón demasiado, non? Percibo isto cando paseo polo centro e ves todas as rúas estas cheas de grafitis, casas abandonadas, casas medio derruídas, e a min gustame moito esas, non? Porque eu teño unha visión super romántica da decadencia. Para mí é unha delicia poder pasear polo centro da cidade cun café e ver como as mellores ideas do sistema de producción capitalista están a derrubarse. Estas calles se han barcelonizado. Oficinas de coworking, galerías de arte, negocios absurdos de skate y venta de muffins, gastrotecas veganas, pubs de modernos donde están los de Inditex metiéndose muchísima cocaína. Esta es la ciudad de los arquitectos y diseñadores de interiores. Y sin embargo tiene un desarrollo urbanístico deplorable. Calles sucias, llenas de orina y excrementos, botellas, basura, pintadas. Yo me siento cautivado por el espíritu liberal y parisino de esta geografía venida a menos. Tive a oportunidade de estudiar noutros países, coñecer moito o mundo. Decateime da sorte que tiña de ter vivido aquí durante tanto tempo. E agora aprecio moito esta cidade, aprecio moito Galicia, aprecio moito a nosa cultura, sabes? Ainda que poda parecer que son moi cínico e crítico, pero, bueno, é unha faceta que penso que non é contradictoria, ata certo ponto, non? Eu penso que é saludable mostrar un certo nivel de esteticismo cos cánones do establecido. Construyamos un novo mundo. Vamos a tirar abajo todos los prejuicios. Non é doado facerse viral. Escoitei alguna vez que é máis posible que recibir un disparo, sabes, que volverte viral, ¿no? Esa canción que fixe medio en broma, medio en serio, un pouco para facer un pouco o parvo e divertirme, de repente, un día para outro, tiña como mil e pico visitas e algo que nunca me pasara, e eu estaba, wow, que está pasando aquí? E ainda xente parame pola rúa ou cousas así, ou pídeme fotos, pero non, eu xa estou a outras cousas, sabes? Non vou facer Chica de la Coro 2, que non sei, a xente creen que vou continuar facendo iso, non é que me interese, bueno, non sei. Capital Océano. Tivo moita visibilidade porque gañou este premio en Barcelona nunha galería artística. Era un premio sobre os dereitos da comunidade LGTB, como é un dos temas que eu normalmente toco moito no meu traballo artístico, o tema da teoría de xénero, posfeminidade ou teoría queer, un tema que me interesa moito. A peza está baseada nunha película, A Paixón de Xoana de Arco, que é unha película de Dreyer dos anos 20, un clásico, ¿no? Sempre quixen facer algo, sabes, non sei, como un remake ou un reenactment desa peza,
hasta que non tiven certa madurez como artista, non puiden confrontar a idea de facer algo tan, tan egoísta como é esa peza, non? Creo que funcionou moi ben esa obra. Estou moi contento, sabes? Me gusta, é unha peza que a xente non entende moi ben, porque digamos que eu teño como varios frontes nos que traballo, teño a fronte máis intelectual, máis denso, e logo teño o fanzone, que é a zona onde eu basicamente fago vídeos para desestresarme, para pasar un bo rato, e ese vídeo penso que está máis nesa categoría. A idea surde un pouco de repensar a idea de rúa, vixilancia policial, a rúa como un lugar de control, sabes? Penso que estamos como aplicando políticas moi restrictivas, pero pretendendo manter unha liberdade que non pode ser, ¿no? Porque non podes ter as dúas cousas. Venga va, ahora todos juntos, quero escucharos cantar a todos esos diseñadores gráficos en paro, a todas esas feministas, a todos esos veganos, sí, todos juntos, a los arquitectos que habéis abierto un restaurante, a los comisarios novatos, a los gestores culturales que vivís con vuestros padres, a todos os quero escuchar cantando esta canción. ¿De qué está lleno Galicia? Díselo bien claro. ¿De qué está lleno Galicia? ¿De qué?